Aquí do que se trata é de estoupar cantas máis burbullas, mellor, en 10 segundos. Alberto, sabes que tes unha de menos. Sí, teño unha de menos. Porque acaba de estalar unha. Preparados, listos, xa. Bueno, creo que está listo. Eso non teño. Seguro. No. Eu non teño. Listo. Veña, comprobade. No, que xa, non dixen listo, ah, listo. Ah, listo, perdón. Listo. Hai que empezar de novo. No, no, agora vamos... Oh, outra. Bueno, Alberto, ten aquí unha. Quedouche unha. Máis unha, dúas. A min quedaronme, podes comprobar. Bueno, a min quedoume unha, dúas. A min non quedou ningún, eh. Tres, catro. Catro, perdida. A ver... Ah, pero non temos propio no dar resultado. Non, pero iso vai para logo na solución. Ah, na solución. Non, Ricardo. Pleno, Ricardo. Unha, unha, Ricardo, no. Unha. Case. E Alba? Alba. A ver. Alba. Ollo que Alba, de momento. Ollo que Alba, de mierzo. Pero Alba, porque ten... No, ninguna, ninguna. Trampa, trampa. No, eu tampouco tiña ninguna.